Os afeccionados ao mundo da camelia terán unha cita obrigada esta vindeira fin de semana en Boiro coa celebración da 19ª edición da exposición da Camelia Sasancua e outras. Como xa acontecera o pasado ano, a actividade desenvolverase nas instalacións do Pazo de Goiáns. Prolongarase durante as xornadas do sábado e o domingo, con numerosas actividades no programa. O sábado ás 5 da tarde se fará a plantación dunha camelia sasancua, teremos a colaboración musical da Escuela de Música, tamén vamos a ter unha tenda de aceites de camelia e tamén teremos artesanía con mosaicos, con trozos feitos con trociños de camelias que veñen dende Portugal. Na mostra participarán este ano alrededor duns 30 expositores chegados dende toda Galicia, aínda que con unha especial relevancia da comarca do Barbanza. A maioría dos expositores son de Galicia, en especial vai crecendo a zona do Barbanza. Este ano hai moita participación da nosa comarca, o cual nos orgullece porque cada vez se anima máis. Dende o Concello, organizador deste evento, en colaboración coa Sociedade Española da Camelia, fan unha chamada a visitar esta exposición. O seu horario será o sábado de 5 a 8:30 pola tarde e o domingo de 11 a 2 pola mañá e de 5 a 8:30 pola tarde.